meu tempo era traballar e estudiar, e xa non leía aventuras nin nada disso, nada máis que libros técnicos, e nada máis. E os domingos ao cine, que por regla general o cine non o perdía, pero viña ao cine, eu tiña un tío que vivía aquí en Viveiro, comía na casa de meu tío, iba a ver como xogaban a partida de ajedrez os compañeiros, ali no casino que decía antes Carlos, e despois iba o infantil, o das 5 e o das 8. 3 películas na tarde. Na tarde do domingo vía 3 películas. E despois pa Valcarría. Pero, bueno, desa época xa tiñamos servicio de autobús e iban autobús ata Chavín e de Chavín a Valcarría a pé. E como a min os demais rapaces. Os outros rapaces, ao mellor, tiñan máis tempo para ir ás festas, pero eu non. Eu vin de Madrid recién terminada a guerra. En Madrid entraron as forzas de Franco o 28 de marzo, me parece que fora. E nosotros salimos dali o 2 de maio, de regreso para aí, chegamos a Chavín o día 3 ou 4 de maio. E no mes de outubro entrei a traballar na fábrica. Pero, para entrar a traballar na fábrica, miña mãe pedeulle traballo a barro. Para min, e dixolle que era un rapaz que tiña 15 anos e que xa sabía algo do oficio de mecánico, que traballara en Madrid nun taller militarizado. Eso. Dice, mira, non me interesa o teu fillo porque ha de vir con unhas ideas moi raras da zona roxa e vaime malear a xente de aquí. Pero, don José, como pensa usted un neno de 15 anos, como se lle pode pasar a usted pola cabeza esa cousa? Bueno, de momento non. Tiña daquela un ingeniero francés, un tal Francisco Trompet, que fora axudante de campo do Mariscal Petain na Primeira Guerra Europea, na Guerra do 14. E tiña relación ca miña familia, e contoulle o que pasara. Non te preocupes que cando surja unha ocasión ya hablaré yo con el patrón, que le llamaba sempre patrón, a don José Barro, e mal será que non entre. E, efectivamente, no mes de outubro chamáronme. Entrei a traballar o 18 de outubro do ano 39, un día de San Lucas, que chovía auga a cántaros. Chovía auga a cántaros. E aos 18 anos, o francés, cando os alemáns entraron en Francia, tomou as riendas do gobierno francés Petain, o francés, que era un patriota acérrimo, non podía ver a los alemanes, que los olía igual que el gato a las sardinas. Dixo que se iba a presentar al Mariscal Petain para colaborar con él. Foi para lá e levouse unha desilusión terrible o mundo francés, porque Petain tuvo que colaborar cos alemáns. Escribíame o francés a min desde eso, porque foi o meu maestro principal, o que me empuxou a estudiar. Porque eu empecé a estudiar por correspondencia pola influencia do francés, que me dixo, tienes que estudiar para poder ser algo. E, bueno, empecé a estudiar. E aos 18 anos, cando se foi o francés, quedou a fábrica sin dirección técnica,
hasta que volveu outro francés, 6 meses. E o francés falaba co patrón, con don José, como iban a facer nese entretempo, tal. E decíalle, o trompete decía, Ángel puede sustituirme muchas cosas, que lo tengo yo bien entrenado y eso, y no va a tener usted problema para cuando venga el sustituto y tal. Encargoume a min da fábrica, da parte mecánica da fábrica, con 150 personas. Este señor facía de técnico. E dunha forma curiosa, además, porque poñíame a prueba a cada paso. E a mí non me decía nada, pero aos obreiros antiguos, que era cos que eu aprendía, porque se tiña algún problema, viña do taller, eu tiña que plantear, tiña que estudiar no taller, e con aquelas personas que eran máis cualificadas do taller, eu iba resolvendo as cousas. Eu tiña moita confianza con 2 ou 3 operarios, e íballes preguntar, como fixo o sobrinho de Carlos? Eu tiña un tío traballando ali. Como fixo o sobrinho de Carlos para resolver este traballo? Que vos parece que fixo? Ai, fixo moi ben. Bueno, se fallan algo, avisádeme. E os compañeiros avisábanme, ten cuidado que o patrón anda te vigilando, anda nos preguntando estas cousas. Eu andaba dereitiño, como un fío, procurando non fallar en nada. Pero deu unha responsabilidade. E ao darse cuenta de que eu estaba próximo a entrar en quintas, díceme, oiche, tú cando entras en quintas, teño que ir ao ayuntamiento para o ano que ven, non sei que, e despois, cando te chame, avísame que tú non podes ir ao servicio. E por que, don José? Porque tú podes librar como se foras fillo de viuda, é porque non me interesa que vayas, que me faz falta aquí. Tamén había a chamada, se había lume ou calquer problema que necesitase o requerimento comunitario, soaban as campás tamén. No desplazamento desde o domicilio hasta a igrexa había unhas canteiras, son as famosas canteiras de pizarra verde de Lourixe. Pasamos por ali, claro, efectivamente, ali había un risco moi grande porque había unha canteira moi profunda, entonces que non nos acercásemos a canteira, que era un peligro, o sea, dese tipo, pero de outro non. O que recordo unha planta, que non lembro o nombre, que era moi frecuente que a tuvesen todos os veciños no tellado de algún alpendre ao lado da casa. Para unha ferida pequena se lle poñía unha folla encima e, sí, efectivamente, parecía que a ferida deixaba de sangrar. É o único que lembro de remedio caseiro. Sí, eu recordo que de vez en cando, pois, algún do Capitán Trueno, non había moito máis. Había, sobre todo, o Quijote había en todas as casas. Eu creo que en todas as casas había o Quijote. De vez en cando algunha novela, pero naquela edade das 10 anos estábamos interesados no da escola e despois estar fora da casa. O cine portátil por ali chegou xa posterior a eu empezar a estudiar aquí en Lugo. O sea que en moi contadas ocasións, porque era raro que durante o brau fose alguén con cine portátil, porque era unha etapa en donde a xente se deitaba ás 12 da noite despois de traballar todo o día e se levantaba ás 6 da mañá, entón non iban a ter asistentes, e por iso non, lembro a mellor unha vez ou dúas que fose por ali estando eu.
aquí, pois xa, no seminario, de vez en cando, proyectábanos algunha película, e o día que entrábamos, íbamos sempre ao cine, e o día que salíamos tamén íbamos ao cine, o sea que 2 veces ao ano, polo menos, íbamos ao cine, máis as películas que nos proyectaban no seminario. O Gran Teatro, o Cursal, o España, o Central, e despois o Vitoria, e despois máis tarde o Paz. Eran os que había na chegada da televisión. Eu recordo ya nos anos 60, 59, 60, por aí. Eu recordo que teño da televisión. No seminario non tiñamos, mentre eu estuve non había televisión. Había, cando un partido importante, máis ou menos, retransmisión por radio, que retransmitían para todos nós, porque tampouco podíamos dispoñer continuamente de aparato de radio, que visto así parece unha medida moi dura, pero visto en donde os cursos eran de 100 e pico alumnos, tamén había que controlar un pouco que se estábamos ca radio non estábamos estudiando. Entonces, pois era unha forma tamén de controlar, e se de noite nos deixaban estar escoitando a radio, pois despois levantarse ás 6:30 da mañá, ao día seguinte non íbamos a rendir. Si, a Vilalba a electricidade chegou no ano 9, e despois as casas de Vilalba chegou sobre os anos 20. Sobre os anos 20, a partir de aí, pois, prácticamente xeralizouse con aqueles cables tan sumamente ostensibles pola rúa que atraían do Salto de Tronceda de Mondoñedo. E, bueno, había luz cando non fallaba. Digo, cando non fallaba, que era moitas veces, coa protesta da veciñanza, pero, bueno, algo de luz había. E luz pública, o alumeado público en sustitución da de gas, pois eso, vamos, eu non a recordo, pero por algún traballo que teño feito, pois foi desde o ano, que eu lembre, desde o ano 9, que era unha compañía catalana, por certo, propietarios dunhos cataláns, que instalaron o Salto de Tronceda, e li viña para Vilalba, e mesmo quixeran traer un tren, aló polos anos 20, que enlazara Ribadeo con Baamonde, pero quedou en nada, que sería unha vía de progreso naquela época, porque as comunicacións entre Vilalba e Baamonde para fornecerse de mercadorías, pois facíanas con recuas de cabalerías. E, polo tanto, o tren sería moi interesante, pero non, a pesar das presións das entidades locais, non foron quen de conseguir o tren. Conseguiron abrir as rúas a mediados do século XIX. Tanto a de Baamonde, a que comunica con Lugo, a que comunica con Ferrol e a que comunica con Mondoñedo, porque antes eran vellos camiños tipo macadams que se xuntaban no nó da Madalena. Na miña casa a primeira radio debeu chegar no ano 53 ou 54, e teño constancia tamén de ir a escoitar a casa dun tío meu que lle chegou un ano ou 2 antes, e sí, coa miña visión infantil o que me chamaba a atención é onde estaban os que falaban, e por outra parte aquel ollo máxico que tiñan os aparellos de radio, que aquel era un telefunk. Eso sí que foi unha cousa que me impactou moito. Foi a primeira, realmente para min, foi a primeira fiestra aberta ao mundo, porque se podían escoitar desde aqueles famosos partes hasta música, discos dedicados, sobre toda unha serie de historias moi curiosas que a min deixaron unha fonda pegada. E despois, polos anos 60, foi a primeira vez que vin a televisión, e no ano 65 ou 66 foi cando mercamos o primeiro aparello para nós, e tamén foi outro fito moi importante na miña vida. Aquelo de Marilín e os seus perritos, aquelas obras de teatro que poñían, que eu seguías con moita Herta Franklin, sí. Digo, todos os programas, sobre todo as obras de teatro que me gustaban moito.
especialmente os de Alberto Casona. Digo, los árboles mueren de pie, todos aqueles. Si eu era un seguidor do teatro, máis deses programas infantís que prácticamente eran os de Marilyn, os de Herta Franklin. Pois era unha colección de libros que non recordo, que eran aventuras infantís. E despois o primeiro libro así serio que lín foi As memorias dun neno labrego, que me impactou moitísimo. E despois xa, con certos anos, pois lín as de Celso Emilio Ferreiro, e despois tamén leía cómics, todo o que caía nas miñas mans, que intercambiaba coas miñas curmás, que me prestaban, algún que mercaba, ou que alugaba e logo cambiaba por outro. Pois todos aqueles do Capitán Trueno, todos aqueles libros, prácticamente o que caía nas miñas mans. A parte de que había un libro de lecturas que era obligatorio para ler no colexo, que era de Anaya, me parece que era libro de lecturas, e tiña por relatos moi variados. Recordo un estudiante desde Peñafiel a Salamanca, que eran unhas aventuras de tipo arqueolóxico daquela maneira, pero digo que as lecturas non eran moi determinadas porque naquela época líase o que caía nas mans de cada quen. Pois había algunhas cousas, mira, había ervas para as verrugas, a celidonia, ainda hai agora, donde unha secreción lechosa de color amarelo, botabas as verrugas e pasaba. Nos golpes, pois, aplicábase árnica que se collía nos prados, o sea que, e ademais había xente na aldea que recollía árnica, esa planta nos prados, e a traía a vender a Lugo, ás boticas. E recordo tamén outro árbol que chaman o sangomino, que o nombre castelán, bueno, non o recordo agora de outra maneira, pois quitaban a corteza aos árboles para traela para as fábricas de curtidos de piel. Tamén traían algunha corteza, se cortaban algún castaño en verde porque ou estuvera secando ou foran a utilizar para madeira, pois quitaban a pel tamén, a corteza, e traían para o curtido de pieles. Eso sí o recordo. Dicían, cando un estaba así, pois, cunha depresión ou desmellorado ou tal, dicían, non, hai que levantarlle a paletilla que isto tal. Recordo que levantaba os brazos hasta onde máis daban, facíaos estalar un pouco os osos, e dicía, bueno, pois xa vas. E para a insolación tamén lle daban, puñenlle un vaso de auga na cabeza volteado, puñenlle un pano primeiro, e despois puñen un vaso de auga volteado e iba resbalando, supoño que faría daría unha sensación de hidratación e todas esas cosas, e dicían que era bon para a insolación, cando a un lle doía moito a cabeza para a insolación. E recordo que había tamén outra erva medicinal que chamaban erva de cortadura, que non había casa na aldea que non tuvera no tellao, facía unha especie de recipiente, tellaos baixos dos alpendres, unha especie de recipiente onde puñía terra abonada e puñía esa erva que non sei agora cal é o nome, ainda hai témola de decorativa ali na aldea, pero non había casa que non tuvera unha erva desas. Entón, se un tiña unha cortadura, quebrabas as follas, que eran follas anchas, e o jugo botaba yo a ferida e a ferida cauterizaba. Cauterizabas tamén contra as de araña. Tamén cando algún, fíxate, recordo nas casas cando se sacaba o abono do ganado para algunha siembra que se fixera, pois se había unha ferida, collían telarañas das que había na cuadra. Non creo que fora moi higiénica, pero o tema funcionaba. E nunca vin na aldea naide que morrera de tétanos. Cuidado, que é algo moi propio da aldea,
pero probablemente tiñamos algún autovacuna os da aldea. Como tamén debíamos ter potifos, porque os pozos estaban no entorno das casas. No entorno das casas estaban as cuadras tamén do ganado. E moitas veces non estaban moi distantes. Eu teño visto moitos pozos que estaban ao lado da cuadra. E tampouco vin, si recordaban, unha epidemia de tifos, pero foi general en Lugo, alá polo ano 20 ou por aí, no? Que si morrera xente. Recordo-me ainda dun que lle chamaban Díaz e a outro chamaban Olegario, que había posto allí, no pueblo de Villabrañas. E cando xa andaban por allí, pois estaban sentados os soldados polas paredes. Eu vestían de militar, pois andaban polas paredes, allí sentados. E unha vez mandou unha mamá a fonte que estaba arriba, unha fonte así no pueblo, por unha botella de agua. E eu pasei e dixo onde vas, pequena? Eu dei na volta para dentro, xa non salí, que va. E a outra vez que viñeron, e fixeronlles cerrar as portas. E nin había luz, nin nos podían dar a cena sin luz. E depois foi a mamá, así que lle pareceu que marcharan, pois volveu a abrir a porta. E ao abrir a porta, volveron chegar. E fixeronlle a cerrar. E dixo, veña, pasen para a cama. Pero ainda outro día fixeron levantarnos en a cora da mañá, que nos axeábamos, que había unha xeada, as máis pequenas quedaron na casa, e a abuela, que era velliña, pero eu e o papá e a mamá fomos para fora. Desas cousas, sí, acordaste, pero o que é mismamente a guerra non te acordas. Non, diso non. A primeira vez que vin a Lugo, vin con unha señora que morreu, que era de Zanfoga, que lle chamaban Carme. E eu cheguei a Lugo con ela, pero, claro, ela tinha que facer as súas cousas. E eu xa era unha chavalota. E, bueno, botaba polas calles e eu dicía, pero ela tuvo que ir, non sei onde entrou, e despois non soupen onde entrar. E digo, bueno, e agora? Ela buscábame a min e eu buscaba a ela, pero non nos encontrábamos unha a outra. Hasta que eu sempre fui, preguntei. Saliu unha señora de unha casa e dixen, señora, dígame, por favor, onde queda o río Navia e a Milagrosa. E dixome, sí, vai por esta calle adiante. Cando chega ali, torza á dereita. Cando chega a que sou outra máis arriba, torza tamén á dereita, para o outro lado. E chegan a Milagrosa. Pois chegan a Milagrosa e despois chegan á casa. O piso o primeiro teno na Milagrosa, teno na calle Río Navia. E o outro teno baixo da Ciña de Olga. E, bueno, eu atinei. E desde aquela, non me diga que barallei, vim para aquí para estar cos fillos por aí algunhas veces, e barallaba eu sola, onde non sabía, preguntaba. E hoxe, gracias a Dios, non creo que me perda tampouco, a non ser que me falta a cabeza. Hai que unha persona se ten sentido e preguntas, pois, eu creo que se chega. Pois lle digo que non fui nada máis que unha vez. É unha cousa que non me... Non me acordo, non. Acórdome das butacas que había, sí, pero da película non me acordo. Non me gustan as películas, se lle digo que non me gustan. E perdóneme pola expresión, pero non me gustan. Eu gustame máis escoitar cousas destas que pasan, e que dicen, e que ois, que son buenas, ou unha novela que é bonita, como a que era que dice tamén los ricos lloran, que non sei se acordarán dela. Así sí, pero do resto, os meus sentense na salita e a ver películas. Pero eu non me van. A Ascensión, o San Antonio, se iba a Lago, se iba a Xove, ao San Bartolo, se iba a Cervo, aos de San Roque, se iba a Sargadelos, a festa do 25 de maio, depois acabábamos en os de Burela, pero había que recollerse moi cediño, viña Manoliño, ou Rodríguez, o Coche Rodríguez,
viñanos a buscar con autobús, e, bueno, íbamos, iba cheo, claro. Pero ás 10 ou así, o primeiro coche que salía das festas sempre era o de San Ciprián. Para San Ciprián, os de San Ciprián que salimos, ás 10 da noite, digo, madre mía. Chegábamos aquí e nos íbamos a pasear por aquí, por a plazoleta e por aí adiante. Sí, eu, por exemplo, acordo a de sempre, pero acordo tamén que facían un furadiño, por exemplo, no techo, no suelo, para sacar a bombilla. Cando facía falta en baixo, pois puñese a bombilla para baixo, cando non, subíase para arriba cando a xente se iba a deitar arriba, entón subíase para arriba. Tiña que servir para baixo, na cociña ou donde fora, donde se puñía, casi era na cociña sempre, porque era onde se comía, onde se facía todas as cousas, na cociña. Entón subíase para arriba, polo furadiño redondo, e entón xa servía para arriba. Más que nada, a miña madre trouxera a radio por culpa de como o meu padre andaba no mar, e como os barcos se falaban entre sí, a emisora pesquera, pola emisora pesquera, entón ela poñía a radio, pois ao mellor sentía falar, pois falaba o barco onde andaba meu padre con outros barcos, entón ela xa sabía máis ou menos por onde andaban, que facían e tal. E iso era máis ben a ilusión con que ela trouxera a radio para casa. Pero despois deso, nosotros música, a música que habían en esos momentos, que non sei que era, pois que era o dúo dinámico, era da nosa época, eu que sei, la mar de artistas que empezaban en... Andrés do Barro tamén empezara, e quen máis andaba? Tamén estaba Lola Flores, tamén estaba e Carmen Sevilla, tamén estaba Paquita Rico, tamén estaba, quen era? Toñita Moreno, me parece que se chamaban, tamén había, quen había máis? Sara Montiel tamén andaba polo medio, cos cuplés e con estas historias. Quen máis andaba? Non sei, moitas, Carmen Sevilla, eu que sei. Sí, porque aquí Paulino, o famoso Paulino, foi o que trouxe o cine para San Ciprián. Era pícara eu. E desde aí, si xa, por iso, aí conocíamos todos os artistas que de películas, todas, además todas as películas grandes de renombre se poñían aquí en San Ciprián, Os 10 Mandamientos, Quo Vadis, Ben-Hur, que máis? Pero antes deso sí había aquí outro tipo de cine que viña cando podía, e o ambulante ese, sí, que era... Ai, como lle chamaban a este famoso home, señor, aí, que non me... Santiaguito. Santiaguito viña coas súas películas de temporada en temporada, ou de ano en ano viña unha temporada. E poñese no Salón Miramar, era o local que había antes, e ali iba, bueno, ele era o que falaba, o que dicía as películas, porque era de cine mudo, claro. Entón, poñía as películas e ele narraba todo o que dicía, pero narraba o que quería ele, non o que dicían as películas, ninguna. Dicía o que lle daba gana a ele. Non, aquí o fin de ano non se facía. Cando eu era picareso, o fin de ano non tiña ninguna... Empezou con os outros fomos os que empezamos a facer un baile en fin de ano, porque facías o ano novo, pero o ano vello non se... Mentre eu fui pícara non... Eu non sei se é porque era pícara e non sabía, pero non, na miña casa non vía ninguna cousa excepcional, nin tampouco por aí. E entonces, non. Despois, cando empezamos a ser chavalas, eso, si empezamos a facer un baile, para que facer un ano, hai que despedir o ano vello, igual que recibimos o ano novo, e empezamos a facer, entonces, o que levaba o salón na miña época era o tío de aquí de Alfredo, era Marcelino, e máis Esperanza. Entón empezaron a traer orquestas e celebrarse por o ano vello, pas uvas e con todas estas cousas e tal.